Que tal, señoras e señores? Chegou o momento da cociña en directo na Televisión de Galicia. Son as 6:30 da tarde. Temos as cociñas preparadas. Temos un público maravilloso. Un aplauso para o público. Gracias por vir a cociñar ou a voltas co prato. E temos moreas e moreas e moreas e moreas e moreas de receitas que mandades os da casa. Pero o que faltan aquí son os cociñeiros. Así que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Outra vez. Outra vez. Eu vin, Outra vez, por favor. Por favor, isto xa é... Non pode ser. Non é cousa miña, cañotas, eu veño. É que, Begoña, xa é a terceira vez que faltas. Isto non pode ser. Isto non hai que no control. Que? Mira, cañotas, eu xa non sei que contarche. Pero mira, vouche contar que é a festa no meu pueblo. Vale, na Trepa. E teño que asar un cordeiro, teño que recibir a xente, teño que axudarlle a miña mai. Por lo menos a montar a mesa e poñer 4 cacharros. E nada, que che mando unha amiga miña de Ribadeo que vai cociñar xenial, xa verás. Pero que morro tes. Un bico a todos. Pero que morro tes. E portádevos moi ben. Que morro ten esta muller, O sea, é impresionante. Colle, non é a festa na miña casa, la veña, pois non vou traballar. Bueno, pois mira, que entre a amiga, por favor, de Begoña. Un aplauso para ela. A ver quen é. Ai! Marorosa, dende Oviedo, en Ribadeo. Ponte por aquí, por favor. Que alegría terte con nós. Que ben, graciñas. Moitas grazas por vir. E traigo, además... Que traes aí? Traigo uns pimentos guapísimos. Bueno, preciosos. Son dali de Ribadeo, son de Piñeira, son o pimento de Piñeira. Pero esos son os pimentos... Mira que carne, por favor. Escoita, onde está o pimento de Robert? Quen mo levou? Tiña aquí o pimento de Roberto e levaronmo. Levaría a Roberto. Bueno, que pareceme fatal que me quitaran un pimento aí de Roberto. Acaba de regalar Roberto un pimento para algo que me regala, e lévanmo. Pero temos os pimentos de Ribadeo. Este é de Ribadeo, sí. Da parroquia de? De Piñeira. Buah, que maravilla. Bueno, pois mira, ven competir contra ti, Xulio. Que che parece? Que menos mal que non tocan pimientos. Por qué? Que sabes ti que toca? Home, pimientos penso que non, porque eu na miña mesa non vexo ningún. Vale, moi ben traído. Bueno, pois, imos ver que é o que imos cociñar. Hoxe imos ver que é o que nos trae Isabel, de Valga. Hola, son Isabel, de Valga. A ver, hoxe vou vos explicar como fago eu as miñas croquetas. Para preparar a bechamel, poño nunha sartén un pouquiño de aceite, un pouquiño de mantequilla, removo todo con a cuchara de pau, ben removido, e botolle fariña, voulle botando fariña pouco a pouco, añadolle a carne toda que teño picada xa á parte. Unha vez que eu quito do lume, deixo enfriar, entonces unha vez que este frío, collo 2 cucharas, e que as 2 cucharas vou moldeando as croquetas. Unha vez que xa están co ovo e co pan rallado, vou nos fritindo, entonces, pois, a comelas. E a ver como vos saben a vos as croquetas que vou nos a probar eu. Están a roda, o lume e as croquetas. O sea, o seguinte que se inventou despois de todo iso, o salto da humanidade, foron as croquetas. Ou non, Xulio? Sí. Non sei a orden. Non, é así. A roda, o lume e as croquetas. O lume foi antes que as croquetas, seguro, se non se podían fritir. E a roda... A roda... xa nos dá igual. Eso dá igual. Es igual. Bueno, que vas facer ti? Porque ela propón croquetas de cocido e non estamos na época do cocido. Nin o comimos onte. Nin o comimos onte, que se non aproveitaríamos. Entón eu vou coller a súa receta e vou nos facer de xamón. Bueno, eso é un clásico, non? Claro. Un clasicazo, o sea, que eso ten que estar... Non pode innovar, cañotas, non pode No, innovar. pero eso ten que estar maravilloso. O sea, croquetas de xamón... O xamón será bo. Buenísimo. Sí? Sí, sí. Seguro? Galego. Vale. De Lugo, da terra de... Perfecto. E a nosa convidada, Mar, que croqueta nos vai facer? Vas facer croquetas? Sí, traigo unha croqueta. É unha croqueta un pouco especial, é vegetal. O que ten de distinto leva champiñón e leva unha parte do champiñón enteira. Entonces é unha croqueta con mordisco, con algo máis de un chisco máis de mordisco. O champi vai a mitad vai dentro da crema, vai a bechamel, pero despois vai... O sea, que vai casi enteiro. Casi enteiro. Aí hai mordisco, además da croqueta. Vale. É unha croqueta especial. Moi ben, é curioso, É curioso, é unha croqueta un pouco diferente. Bueno, sí, algo distinto. Bueno, pois, Mar, xa que viñeches... Veña. A traballar. Dalle. Veña, vamos alá. allá. A ver, Cóntame, por onde empezas ti con estas croquetas especiais que triscan? Empezamos por encender, que O tal... lume, vale, des un cargo meu, porque normalmente a xente aquí cando ven ao programa non sabe como vai. A poucos, a pouco, a despaciño este, vale? Vai, entón. Vale, vamos a meter a verdura.
verdura. Vamos a empezar por o que se fai sempre. Allo, cebola, puerro e o pimento. Este pimento fantástico que traemos, vale? Perfecto, vai dando, xa está o 4. Veña, vamos metendo Vale, cebola. toda a nosa esto de cebola. Vas facer como un sofritiño primeiro. Empezamos por un sofrito, exacto. Ao 5, dixetes, non? Graciñas, Aí veña, está. arreando. Aceite. Vamos ahora con aceite, déixame botar primeiro a verdura para saber o bulto de aceite que vou querer, vale? Ah, porque mides o Dame a aceite. pista, é que eu traballo moito a ollo, entonces dame a pista. Isto é un trucazo, porque eu sempre boto o aceite primeiro. Sí, pero despois igual Claro, descompensas. e ben, ou miña nai, ou miña tía, ou a moza, e dime detrás, botaches moito aceite. Si botaches moito, despois que Sempre. facemos... É a sí. frase, botaches moito aceite. Empezan a sacar ca servilleta, sabes, a chupar así, o Claro, aceite. arrea. Entonces, así... botaches allo, cebola, pimento E puerro. e... O amiga. puerro, carai. Amiga. O puerro Vale. Entón vas dando voltiñas. Entonces vamos mover xa para ir vendo aquí movimiento, verdad? Claro, é que aquí empezar normalmente en Galicia cando empezas por un sofrito xa tes ganado. Claro, porque o claro. sofrito xa É a base de todo, É a base verdad? Aí de xa, elevando a verduriña que leva este, madre mía, está todo avanzado. Ves, claro, e leva o pimento teu, non? Leva o pimento de piñeira. Que tal si lle damos un pouco de forza e despois baixamos Aquí darlle o máis, mira. Vale, e aí o menos. arreando. A canto? Arreando, gracias. Deixa así, Sete, sete está perfecto. ben, Pois para ti- que dé un golpe, un golpe e de enseguida vamos a ir despaciño si se pode, vale? Despaciño Bien. sempre, o chup chup, despaciño sempre. Sí, O chup sí. chup, o chup chup, despaciño sempre. De verdad. O chup chup, despaciño, sempre. Vale? Bueno, como te digo, Vou como te vou digo. con Xulio mientras tanto, vale? Veña, gracias. Xulio, ti despacio, no. Sí. Tamén? Home, claro. Vale, ti eres un pouco acelerado tamén. Tanto... Sí. Sí. Bo, mira, eu estou derretendo unha pouca manteiga. Vale? Vas facer croquetas con manteiga. Todas as croquetas se fan con manteiga. Bueno, non sei. Sí, claro. Marti, falas con manteiga? Mira, eu nesta ocasión fágola con aceite, pero é cierto que a manteiga, carai, hai que calar, Pero é que Teño que botalle calar. manteiga a todo. Escoita, Bueno. Mira, cañotas, onte a manteiga era maravillosa. Vale, Hai que sí, calar. Porque non usaba eu. No, é verdade. Hoxe que uso eu, xa estamos. Pois tens razón, vale. Non Pois quero mira. chequeime, Eu vou facer unha bechamel, Aí está. vale? Vale. Pero que pasa? Que ahora, para a bechamel necesitamos manteiga, fariña e leite. Vale. Vale? E despois aromatizar co que queiramos. Eu que vou facer? Para que colla un poquinho máis de sabor, nesa manteiga vou refogar o meu xamón. Moi ben. Entendeste, Marc? Sí. Mais ou menos, Pita, verdad? Estás Sí, vai loindo, dando, sí, pero pita, pero non te preocupes que é para pitar. Ten que pitar. Aí está. Mira, ves, a cantidad de xamón. Vale. Vai haber chicha, Moi ben, moi Vale? ben, moi ben, moi ben. Non vai ser de tanto mordisco como o champi de mar, pero vai ter mordisco. De sabor. Vai ser de sabor. Vai ter sabor. Mira, sin facelo demasiado. Bueno, e agora vou facer un pequeno experimento cas proporcións, porque quero que queden moi cremosas. Vale? Eu, se non me lío, non estou tranquilo. Espera, ten que ver o teu experimento convidada. Vale, pero podo ir botando a fariña para que non se me queime isto. Vai botando a fariña, veña, vai botando a fariña. Vai ser un pouquiño, que se Veña, pode vai, esperar, señor. veña. Que pase, por favor, a nosa convidada de hoxe, que pase, por favor, Isabel de Valga. Un aplauso para ela. Hola. Hola, Isabel. Que Hola. tal? Benvida. Ben, gracias. Así que eres croqueteira. Bueno, Bueno, que non é croqueteiro. un pouco de todo. En realidad, non. Sí. A todos nos gusta a croqueta. Sí. Ti propuxeches unhas croquetas de cocido, Sí. pero eles xa tal. Eles xa teñen o seu plato Eles xa escollido. dixeron, mira, ela o cocido xa... Vamos ver as croquetas de Xulia, a ver como marchan. Mira, eu non fixen de Achégate. cocido porque non había restos do cocido. Exactamente. Non comemos cocido. Entón, vou facer unhas de xamón. Ah, bueno. O que estou facendo é refogar un poquinho de xamón na manteiga para que colla todo un poquinho máis de sabor. Sí. Para poñer Vou aí... botar menos proporción, Perfecto. tanto de manteiga como de fariña, do normal. Porque o que quero é que me queden o máis líquidas posibles. Vale? Sí, é que se quedan moi espesas, moi... Claro, entón Claro, eu... ti queres que o abrila, Ti que caia un recomendabas pouquinho. 100 gramos por litro, se non recordo mal, non? De Sí, fariña. por aí, sí. Pois eu vou nas facer con 70 gramos. Un pouco Vale? menos. Co cual vai espesar menos e despois en boca espero Eso. que este é unha receta que me deu Vas a un tope, cociñeiro riojano que se chama Ibai e díxeme, proba así, que é unha pasada. Vas a tope quitándolle 30 gramos de manteiga, O sea, de Joder. fariña, 30 gramos de fariña, Pero flipado en 30%. Estás... Cuidado, Ti como és un Bueno, flipado, algo vas forra, flipar. Moi ben. Vale. En calquera Ti sabes caso... o que sube a fariña no supermercado? Tens razón, Non vas a comprar. tens razón, tens Esa é razón. verdad. Vou. No, vas. Vou, sí, sí. Non me chego o saldo do Mira, programa, pero a compra. Para a bechamel ten que empapar ben. Vale.
a fariña na manteiga e sofreír un pouquiño para quitar o sabor a cru. Moi ben. Vale. Unha cousiña que non comentei antes, que pareceme super mal que non avisara a xente da casa que pode chamar. Podedes chamar, se queredes, ao programa. Chamade ao programa. Como facedes a croqueta? Que tipos de croquetas facedes? Porque hai un mundo. Hai tantas croquetas como persoas hai no planeta Terra. Así que vos chamade, comentádenos como é a vosa croqueta, que recheo lle facedes, e, por suposto, repartimos cartiños no día de hoxe, 50 euros dunha vez e 50 do outro. 664 48 3419. Ese é o teléfono do A Voltas co Prato. Deixamos eso aí, non? Vou botar un poquinho de pimenta. Un pouco de pimenta. Mira xa como vai espesando, Sí. verdad? Sí. No, Vai espesando aí. de momento non espesa ainda porque non tengo líquido, pero ahora vou ir vos Vos ou vos? o voso e vou ir botando leite Vale. para ir espesando, Vale, vale? pues noso ou noso, vamos ver a Mar. Ahora vamos a ver la A boca. ver, Mar, como vas? Vamos darlle algo de... Lume. Aí estás. Pulsamos aquí e doulle. Ahora que eso xa empezou a moverse, Ti verdad? tes lume ou tes Sí, vitro? eu teño gas, teño Claro. o lume de sempre. Claro. Entonces estou xa acostumbrada a eso, Claro. sí, Sí. Nótaseme, verdad? Bueno, quero escoita, que ahora- lle vendas un pouquiño as croquetas a Isabel, porque acaba de chegar, contalle Dios, que Isabel. que tipo de croqueta vas facer. Isabel, mira, é unha croqueta vexetal. Vexetal na que manda moito o champi, vale? O champiñón. Sí, o champiñón a min gustame. Sí. Perfecto, Sí, perfecto. Gústame Moi ben, Mar. sempre, verdad? Moi ben. Vai a empezar a temporada do champiñón de monte, verdad? Sí. Ahora, Así xusto. que cando que irades dar un paseo, temos montes moi bons para ir buscar Vai, champis, tes verdad? que saber tamén, Iba a Hai que dicir saber eu, algo. Tes que problema é saber, saber eh? escoller. Non vayas ali e de repente, pamba. Hai que Porque saber si algo, no- é verdad que sí. Bueno, é de champiñón. Tiñamos a primeira verdura, isto vai dando caña, pim pam. Vale. Botamos os rabiños do champiñón. Estoume quedando por outra parte con o... Coas cabezas, Con non? o sombreiro Co do sombreiro. champiñón, verdad? Sí. Vámolo planchar. Vamos lle dando voltiñas ali. Ala. Modo plancha, verdad? Pouco aceite. E a bechamel? A bechamel vai agora encima. Vamoslle... Ahora que xa temos eso así pochadiño, xa todo vai tomando, verdad? Forma. Damoslle a fariña que necesita a bechamel. Pero isto, o sea, el non fai así, ti falo distinto. Fágolo ao revés. Porque cada un fai na súa maneira. Fágolo ao revés, é un dos trucos. Isto, xa verás que é rico. Mira, vaise facendo a crema igual, a bechamel, pero partimos ao revés. Empezamos pochando a verduriña debaixo. Mira, xa está a fariña aí cociñada, como decía antes, verdad? Ahora vamos botándolle leite pouco a pouco e vamos cremando O sea, isto. faz a bechamel no sentido contrario, totalmente. Ao revés, pero ao final está feita igual, ao final é unha croqueta con toda a verduriña, riquísimo, verdad? A min esta croqueta Boa pinta ten, eh? Estáme suscitando moita curiosidade. É A verdad min que non tamén. é de cocido, é Ou verdad non? que non ten xamón e non ten as Claro. carnes, é vegetal de todo, pero ten mordisco, e de verdad que está moi rica. Hai que Moi provala, verdad? Moi E é ben. así de fácil, peña, Pois pouco ti a valle pouco. dando, porque eu vou Eso. sentar a Isabel, vouche pedir que vayas á zona de sufridores, vale, despois chámote. Podoche contar un chiste? Sí, claro, A pero... propósito das croquetas. Sí, rápido. Sí, mira, era unha parexa de noivos, estaban na casa dela, da noiva, non? No dos pais. Entón estaban sentados no sofá e chegou a nai dela por ali e dille, mira, pois xa, ahora que está aquí o teu mozo, pois que se quede a cenar. E empezaron a cenar, eran croquetas. Ajá. Entonces, dille a nai dela, que che parecen as croquetas? Están boas? E dille, pois sí, están moi ricas estas croquetas de bacalao, eh? E dille a nai da moza, anda, vai-te a lavar as mans que as croquetas son de carne. Oi, Isabel. Como chiste é un pouco xustiño, eh? Como chiste é un pouco xustiño. Vaite sentar, anda, moitísimas grazas. Un aplauso para ela, que ven desde Valga cociñando a voltas co prato. Creo que temos unha chamada telefónica de alguén que quere falar sobre as croquetas. Adriana, de Viveiro, pode ser? Que tal? Boa tarde. Boa tarde, Cañota. Adrián. Vale, Adrián, de Viveiro. De Viveiro, sí, correcto. Bueno, pois contame, Adrián, ti eres croqueteiro como a min ou non? Son croqueteiro, sobre todo creo que como a ti para comelas, máis que para facelas. Tes razón. Entón pareceste a min, eres máis de comelas que de facelas. Tes razón. E cales te gustan a ti? Pois é que eu son moi clásico, gustame moito as que está a preparar Xulio, de xamón de toda a vida, Xa. ademais como me gustan agora, con moito xamón e cremosiñas. Como lle gusta Oiche, non? a Xulio cando lle Oiche. regalan os oídos, moi ben, pois eu tamén, a verdade que as de xamón son unhas que me Mira gustan moito. mira que xamón, eh? Mira como che están quedando, que maravilla, Moi ben. eh?
Que maravilla. Pero non Mira, tería xa casi- problemas en probar as outras, que teñen moi boa pinta tamén, as de champiñón. Tes que probalas. Bueno, Adrián, mándoche un bico xigantesco e gracias por chamar, vale? De nada, unha aperta, Veña, boa tarde. un bico enorme, un bico para a xente tamén de Viveiro, que grandes. Mira, cañotas, eu ahora Isto botelle témolo xa prácticamente, non? un poquinho de caldo de polo, Vale. para enriquecer un poquinho o sabor da bechamel. Oh. Está listo. Mira que crema, Fixádevos, Mira que crema. Fixádevos. Mira que crema. Ole. Hola. Ahora, ahora, hasta mañana nevera. Como hasta mañá? Claro, de un día para outro, para Hasta mañana nevera? que endurezca un pouquiño. Pero como hasta mañá? Mañá, a ver se ven Begoña e a fríe. Vale, pois entón teño que facer maxia televisiva. Vamos a ver a Mar. Mar, ti como tes? Mira, eu teñolo, pois mira, Mallao. moi parecido que Xulio, Sí, sí. porque isto tamén vai pa neveira ahora, e tamén vai pasar toda a noite en Como fría. toda a noite? Sí, arreando. Pero que, bueno, vou ter que facer maxia televisiva, entón. Facemos. Vale, Facemos. mete aí iso. Croquetas de champiñón, croquetas de xamón. Teñen que ir á neveira toda a noite. A ver como solucionamos isto, Maxia televisiva. Vámonos meter na neveira? Vamos, arreando. Vale. Veña, vamos alá. Ti dirás. Vamos a meter na neveira. Vente, Xulio. Vamos allá. Por favor, Mar. Veña. Pois mira, vos ide metendo aí que se vai enfriando. Pero unha cousiña digo, vos sabedes cal é a orixe da croqueta? Tedes algunha idea? Eu non a teño. E Galicia, sabes onde ven a croqueta? Dentro vídeo. Eu que sei. Teño un orixe francés. Croquete. Luis de bechamel. De bechamel. No sé si, ¿no? O segredo das croquetas na masa. No sé, con harina. Un poquinho de cebola. A ver, as croquetas pódense facer con bechamel ou con pataca. E nada máis. Después fríelas. En la freidora as croquetas están mucho más ricas. Sí, Para si botar calquer cousa. y está riquísima. ¿Qué tipo de croquetas? Xamón, marisco. De polo, si sobra del cocido y eso, pues entonces las hago de la carne del cocido. O de carne al toro. La de pulpo no la he probado, me encantaría probarla. Y la de boletus. E tamén as facemos de choco na súa tinta. De puchero. Sí, aunque le un poco fariña engorda. Las abuelas que la hacen riquísimas. Muchas no, porque dan mucho trabajo. Nosotros más de 80. Eso es lo que como yo en un mes. Bueno, luego a dieta y a correr y a mantenerse. A croqueta, o único que sei da croqueta é que a orixe é francesa. Acabouse. Non sei nada máis. E sei que a croqueta leva un rebozado. Levo un rebozado, E ti sí. como lle faz o rebozado? Mira, eu fago o clásico, o noso. Vale. Entonces fago. Gustoume, paso, noso, sí, o noso. sí, porque é un Vale. pouco de toda a vida. Pois veña. Pasa por fariña, teño por aquí. Mira, fariña, despois o ovo e despois o pan relado, verdad? Vale, fariña, ovo e pan relado. Así que Pois veña, vaite preparando que vou por Xulio a ver como fai o rebozado. arreando. Xulio, ti como faz? Pois eu fago pan, ovo, pan. Por qué? Pois porque necesito que me colla Pavo, ovo, pavo. pavo, ovo, Pavo, pavo. ovo, pavo. E o pavo pa qué? O pavo é porque hai que sacar... Pasou Xa pasou a un día, noite. ostras. Pasou a noite. Como pasa el 24 tiempo horas. cuando se está bien, Verdad, Oh. cando disfrutas... Veña, vamos a sacar da neveira. Mar, Vamos. queres que cho saqueu? Damos. Veña, sacamos da neveira. A ver, Ahí está. moi ben, Aí graciñas. está, Moi fixades. ben. Fixades, isto tense que ver, mira, isto tense que ver na casa. Fixádevos. Croquetas de champiñón. Pasaron toda a noite na neveira. E agora xa é o recheo. Ahora vamos Que a... maravilla. Sí, Oh. sí, ese pimento vale moito. Eso vale moito, Vale cartos. Pois, valle dando, que quero ver como... Vamos como allá, arrechea, como vamos faz. allá. Vamos a sacar o champiñón. Ah, ese é o este famoso platín, champiñón. este é o champiñón, é o sombreiro do champiñón. Amigo. E é a parte, Ti ben dichesme que era eso... A maravilla. este era o mordisco que levaba esta Claro, croqueta, verdad? claro. Pois ala que vai. Vamos ahora a meterlle... Esto é... Podíamos envolver aí directamente. Sí, podías xa facer unha croqueta normal. Podíamos envolver aí Como quen di. directamente. Vamos a facer así. Vale. E xa verás que ben Si, queda. que ao final a croqueta en sí é o champiñón. É o champiñón Claro. que vai con a croqueta dentro, logo. Sí. Bueno, estou Facilísimo. Ahora vámolo pasar por a fariña, moi fácil, faciliño de facer na casa para calquera. É moi rico e resultón. Isto queda ben nas festas. Claro. Cando tes invitados, bueno, queda
Alucinan todos. Claro, é que si tes unha festa, todos. fas unhas desas, Verdad. e dinche, un champiñón nunha croqueta. Carai. Despois a xente vai dicir, esta tía é unha crack. Carai. Claro. Vale, bueno, pois agora pasamos. pasamos a fariña, Ajá. así un pouco. Rebozado clásico, foi o que falamos. Exacto. Fariña, ovo Fariña, que queremos que non leve moita. e pan relado. Agora aí, espera un segundinho. Necesitas aceite aquí, sí, non? Se che Sí, vou para botando. freír, sí, por favor, hai que ir calentando, sí. Vale, a ver se non me- Descuideime do asunto, Non bota, te bota, preocupes, canto bota en te diga, cantidad. o que ti digas. Bota en cantidad, máis, bota todo. Todo? Bueno, Así? veña, así vai chegar, Vale, chegar. vale. Veña, Non quero veña. pasarme co aceite, non me No, sempre me así, paso. así Sempre vai me ben, paso. así vai ben. E a canto lume queres que chupoña? Bastante, porque ten que ser... Vale. O chup-chup, ahora ten que Ahora non é ser... chup-chup. Ahora é ten jas. que ser de ben, sí. Ahora é jas, vale. Vale, ves? Pasamos pa aí. O mismo con estas. Bueno, estou flipando con isto. É facilísimo. Mira pa aquí, pásase por aquí. Enseguida pa o ovo. Dixeches que iba a ser de bocado e non mentiches, Ao mellor dache pa dous bocados. Pero son Pero unha son, pasada. sí, sí. Que É guai. unha croqueta simpática, verdad? Divertida, cando menos. Pa comer é divertido. Moi distinta, moi divertido, como o noso programa. ves? Efectivamente, Así, exactamente así. efectivamente, de eso se trata. Epa, Oi, está rebelde a croqueta. carai, é que... Está rebelde. Está viva. A ver, É todo fresco, é. vamos chamar a Isabel a ver que lle parece como vai a túa Veña, croqueta. Porque veña. eu creo que vai alucinar, Por favor, que veña connosco. A ver Isabel, que dice. de Valga. Un aplauso para ela. Isabel, vente con nós. Ven por aquí. Eu isto na vida, É que eu tamén é a primeira vez que Na o vexo, vida, Na vida. Que che É a parece? primeira. Bueno, a min a verdade é que unha croqueta desas nun bocado non me colle, No, unha vez non la tomas. Ela chamoulle nun bocado porque isto xa é unha ración. Eu Entendes? creo que sí. Xa é unha señora croqueta. A É min que- gustame contundente a croqueta. Ademais é original, Sí. Como vai eso? Queres máis lume? Dá a sensación de que está calentiño, verdad? Non lle vou meter o dedo por si acaso. Non probes así. No. Non probes así. Non vai Antes ser. probamos botando Unha. un pouco de fariña ou algo así que xa nos dice, xa nos dá a pista, ves? Ah, ves? Pois veña, mentres ti comeces a fritir, nós Ah. imos ver as croquetas Moi de ben, Xulio. Vamos moi a ver. ben. A ver, Isabel, mira as croquetiñas de Xulio. Mira que cousa fea, Pero xa verás que cousa... Como me gustan as croquetas, Dios mío. Pero xa verás que cousa rica. Oh! Estas son máis clásicas. Mira, eu collo unha culler porque é moi malo de traballar o ser tan fina. Xa. Mira como pega. Xa. Buscamos a forma, Boa. botámosla no pan relado e agora salteamos Teño un moi poquinho boa de pan pinta relado. tamén, Mira, Vaya son moi cousa. delicadas, entón hai que ir dando poquinho a pouco a forma. E agora pasan po ovo. Eu teño que dicir que eu levo moitos anos comendo croquetas porque miña tía Esperanza, que a xente que ve este programa xa sabe, fai unhas croquetas... Fai unhas croquetas... Pois a ver se ven, porque Pois fai un montón de cousas ben. E estas pintan... Teñen moi boa pinta, non sei como sabrán, pero teñen moi boa pinta. Claro. Eu penso que vos vai gustar, Que che van gustar a ti, Por certo, vamos facer unha pregunta de concurso, que non repartimos caldos. Veña, vamos coa pregunta. Que caldo lle botou Xulio ás súas croquetas? Polo. Polo que? Polo caldo de polo. Polo caldo de Polo caldo de polo. Claro. Polo caldo abaixo vai... Unha troita de pé. Pero as croquetas son de xamón, pero eu quería que collera un poquinho máis de sabor Claro, botaches caldo bechamel, entón botelle caldo de polo. Ah, non quedara claro. Non quedara claro. Mira, Isto ahora xa está fervendo, Está quente, seguro? Sí. Home, Vamos ver. No, falta un poquinho. vale, falta Quentiño ten que estar, senón... Estás facendo moitas croquetas, Faz ti moitas croquetas? No, que estás É importante. facendo ti. Ah, pero es que sobren xa as cenades a noite. Claro, é importante que o aceite este ben quente porque senón corremos os riesgos Claro. que nos coza a croqueta Sí, e nos abra. escache. Entón ten que estar Ten que estar o máis quente Moi posible. o máis quente posible o aceite, importante. Que non chegue Ti a fas que, así, que non non? nos chegue a Home, queimar o é que pan se non relado. abre che a croqueta. Pois, Isabel, tencho que pedir que te sentes outra vez. Sí, sento. Si non te importa, No, non me importa. Estás ben? Estou moi ben. Isabel de Valga, un aplauso para ela. A ver, vamos repartir cartos. María Jesús de Noia, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, ben. Eres croqueteira? Croqueteira a tope. Croqueteira a tope. Cal é a croqueta pola que babas ti? Polas de xamón ou polas de bacallau? Eu son máis de xamón que de bacallau. O bacallau gustame máis a portuguesa, ves, son así. Vouche dar 50 euriños. Que caldo lle bota Xulio á súa bechamel? De polo. 50 euros. 50 euros. Que van para Noia. E
Enormísima. Pues moitísimas gracias. Nada, gracias a ti. Tens que vir un día ao programa, vale? Sin problema ningún. Vente traer unha receita e mando un bico. Outro, venga, moitas gracias. Adiós. Adiós, adiós, adiós. Chao, chao. Xulio fritindo. Casi está xa, Ti estás fritindo, non mal? Estamos fritindo Vemos tamén. como están fritindo as croquetas e, mentras tanto, vamos a contar a Galicia 4 cousiñas sobre as croquetas, porque explicar unha croqueta é sinxelo. Anaco de masa, con salsa bechamel, e un recheo que logo se reboza e frite. Dito isto, entramos no terreo do inexplicable. Polo visto, todos pensamos que as croquetas da nosa casa son as mellores. E seguramente é certo. A croqueta na cociña familiar faise con sobras. E claro, as da comida de mamá, neste caso da tía, son as mellores. Xa logo, cando comemos de restaurante, non hai quen se poña tan de acordo. E todos gozamos descubrindo deliciosas croquetas aquí e acolá. Por certo, falaba cun queiro dunhas croquetas doces de castaña. Unha maravilla perfecta para probar nunha tarde de outono. Buscade a receita, porque pinta moi ben. E por último, un par de datos. Sei que comemos ao ano sobre 151 croquetas por individuo. Poucas me parecen, Eu seguro que como moitas máis. E se queredes festa, hai que montar unha comisión. O Día Mundial da Croqueta é o 16 de xaneiro. Pero festa aínda non teño ningún, así que aí o deixo. Se hai algunha comisión, eu vou dar o pregón. Non teño problema ningún, Pregón croqueteiro, por Fran Cañotas. Di que sí. Mar. Di que sí, hai que celebrar, carai. Mar. Croquetas de champiñón espectaculares. Vaya bocado, Vaya bocado. Vaya bocado. Buah. E vexo que tes aí unha salsa de pimento. Vale, sí, Pode ser? sí. Fixen un pouco de salsa para acompañar. É unha salsa agridoce. Pimento de onde? Ai, é pimento de piñeira. Pimento de piñeira. De onde? Ten que ser de Ribadeo, de Piñeira. De Piñeira, pois, De Piñeira. pregunta de concurso, por 50 euros, que pimento utilizou Mar nas súas croquetas? 50 euros, de onde? De Piñeira, por Moi ben. favor. Pois, a emplatar, cando queiras, veña. Vamos, adiante. Imos alá. Vamos a ver a Xulio, mentras tanto. Vale. Xulio, como vas? Pois xa casi está, mira, aquí houve un pequeno ves, percance abriuse con unha. pero estas están xa para salir. Pois tes que emplatar, porque se nos acaba o programa. Vamos allá. Entendes? E a vida é así. Mira que color, Oi, de xamón, como recenden, Que maravilla de croquetas, Xulio. Vasme dar algún, Bueno, xa veremos. Bueno. Si te portas bien. Veño, sí, por Sí, favor. sí. Ai, Dios. Isabel, vente pa aquí, vente pa aquí. É unha pena que na casa non as cheiredes, Porque estas croquetas... non hai cartos que os paguen, Oi, pero estou dicindo eu que calcareña meto dentro de horas e quentes. Ai, por valas ter que probar, Isabel. Así quentes. Sí, que fajas o que poides. Ven por aquí. Vaime quedar a lengua. Vente Sí, comigo, está algo calente. Ponte aquí. Póñome aquí. Ponte aquí. Aquí, máis aquí. Máis Máis aquí, aquí, máis aí. Vale. Temos por unha parte unhas croquetas estupendas de xamón que fixo Xulio. Unha receita tradicional, pero que sempre un acerto seguro, porque están riquísimas. E por outra banda temos as croquetas de mar, que son unhas croquetas especiais de bocado, champiñón, e leva pimento... De Piñeira. Pimento de piñeira, completamente vegetais. Sí. Por favor, Isabel, cando vostede queira. Probo. Proba, ainda que sea unha esquina, porque temos... sóplalle. Quédanos un minuto de programa, entendes? Entonces a vida é así. Teño que soplar. Sí, igual sí. Mira, toma. Basta que hai máis. Toma. Vamos a repartir cartas Poñe mentre un vas pouquiño probando. de salsa si queres, que está fría. Proba as dúas, vale? Vas Vale, probando vale, as dúas vale. Mentre eu reparto Vale. cartos. Hola, que tal, Dalmiro de Sarria? Como estás? Ben, Ai, todos non sentados. queimes. Estás ben? Sí, sí, Bueno, eu creo que estarías mellor con 50 euros. pareceme ben. Verdad? Vale, pois veña, pouche fazer a pregunta. Que pimento utilizou Mar na súa receita? Pimento de piñeira. Ole. Moi ben, 50 euros que van para Sarria. Un bico gigantesco. Un bico enorme. Vale, muchas Chao, chao. gracias. Chao, chao. Chao. Bueno, dade máis maus, por favor. Probaches as dúas. Xulio, Mar, a nosa convidada de hoxe, fixo unhas croquetas moi especiais. Xulio foi a un valor seguro. As dúas pintan maravillosamente, pero Isabel de Valga. Cal das dúas gaña? A ver, as dúas A de Mar están... ou a de Xulio? Eso sempre digo. Bueno, no, espera, que é No, no, verdad, sí, xa. Tú sabes que eu non sou capaz de mentir. Pois dime. O sea, que as dúas están A de Mar riquísimas. ou a de Xulio? Pero, non sei, será que eu son máis tradicional. E cal che gusta? A de Xulio. A de Xulio! Victoria de Xulio! Isabel, moitísimas grazas por vir. Pasáchelo ben? Moi ben, Sí. moi ben. Gracias a vos. Pasáchelo ben? Moi ben, moi ben, moitas Moitísimas gracias. Nos marchamos, mañán hai máis. Quen anda aí máis? A voltas co prato quedan agora coa actualidade de Hora Galega. Chao, ata mañá.